Biólogos e confrarías están a tomar mostras para comprobar o estado dos bancos marisqueiros moi prexudicados polas fortes chuvias. O exceso de auga doce provocou a morte de ameixas e berberechos e hai que preparar xa un plan de actuación. O pé da Ponte da Toxa está o banco marisqueiro máis importante da confraría do Grove. Ali as primeiras impresións das mostraxes non son boas. Nos outros capítulos é verdad que morreu a fina, pero a japonesa aguantouse. Sin embargo, agora no muestreos vese que está aparecendo morto de todo. Algo semellante sucede en Cesante, Redondela. Estivemos facendo unhas pruebas aí nos viveiros que tiñamos e non aparece nada. Estivemos mirando máis hacia baixo que mar aberto tamén, nada. Está todo perdido. Levan dende comezos de anos en mariscar. Si pinta como preveemos, haberá moita xente que non aguante. A chuvia afecta considerablemente os bivalvos. Uns parámetros de salinidade e temperatura específicos que ao final, cando se cambias un pouco nada, pero tan intensamente durante estes 2 meses, todo o día, de xeito tan intenso como foi, pois sí que se nota. Para poder actuar é fundamental contar coa información científica que aportarán as mostraxes que está a coordinar a Consellería do Mar. Ver se é un banco no que se pode seguir traballando ou é un banco que pois hai que parar, o sea, non se pode traballar e hai que cerrar a actividade nel. A conselleira explicou que en función da situación do banco e do número de persoas que vivan del, determinaránse as medidas e axudas necesarias.